A arte amosa a súa cara máis solidaria en Valga e no marco da iniciativa Troca Arte por Alimentos, un proxecto no que pinturas e elementos de artesanía se pagan con produtos de primeira necesidade. Xente do centro de día e voluntarios da zona, pintores, escultores, diferentes asociacións do Concello, pois nos donan para expoñer aquí durante este mes de novembro, nos donan agasallos, artesanía, cuadros, bueno, xa vedes por aquí, e a xente pode adquirilo, pero en vez de por cartos, pois por produtos de alimentos e produtos de higiene que se donan a Cáritas. Todas as pezas que compoñen a mostra son doazóns de particulares, entidades do Concello ou labores realizados polos usuarios do centro de día da rede da Xunta de Galicia. Moitos xa levan anos participando, animados polo seu carácter solidario. Donin este cuadro porque, bueno, como todos os anos, levo desde o principio colaborando con eles e me parece unha actividade moi bonita. E, bueno, animo a todo o mundo dende aquí a que se anime a participar e a donar as súas cousas. A iniciativa parte do Centro de Día da Rede da Xunta de Galicia, conta coa colaboración do Concello de Valga e cumpre xa a súa quinta edición. Permanecerá aberta ao público ata finais de mes e entre os días 20 e 30 realizaránse os trocos. Xa é o quinto ano que o estamos facendo e bueno, a xente está respondendo ben. Sempre se pode coller máis, pero a xente está respondendo moi ben. A xente encantalle participar, tanto entregando agasallos como donando, pois eso, desde un kilo de azúcar ou un litro de aceite hasta xel de ducha, cepillo de dentes, calquera cousa é benvida. Como en anos anteriores, Troca Arte por Alimentos está a ter unha gran acollida entre a veciñanza, así que non se despiste se quere levar para a súa casa unha destas pezas artesás e, sobre todo, solidarias.